este paisaxe de devastación, onde hai máis de 120 edificacións, casas, palleiras, edificacións anesas queimadas, e toda a desolación dun panorama pois, de auténtica guerra, non? E isto, en primeiro lugar, o noso apoio, a nosa solidaridade, o noso afecto pois, a todos os veciños afectados, a todos aqueles que perderon propiedades, o medo que pasaron, a nosa solidaridade, o noso apoio, sobre todo trasladar que efectivamente o apoio continuará, porque os socialistas seguimos insistindo en que todo isto pudo non ter sucedido, pero sobre todo do que temos que aprender, non, para que non volva a acontecer. Ese abandono do rural, despois de 17 anos de goberno do Partido Popular, que difícil é para o Partido Popular explicar que pasou todo isto. Pois pasou pola desatención, por ese abandono do rural que efectivamente nos conduce a isto, a propiedades sin os montes sin cuidar, unha xestión forestal adecuada, sin poboación. Pensen que en moitos dos lugares donde se viron afectados polos incendios, a población se perdeu o 50% nos últimos 25 anos. O abandono do rural, o deterioro do rural é froito de non facer unha política axeitada para o rural, de pérdida de servicios públicos. O rural necesita non avións e camións solamente no verán, sino que necesita poboación, necesita actividade económica, necesita servicios públicos de todo tipo. Por iso creo que cada hectárea que arde é un recordatorio da incompetencia deses 17 anos do Partido Popular de non xestionar o rural e de abandonar o rural.